ata 36 grados se van a cadar hoxe moitos puntos de Galicia cando aínda quedan 2 semanas para que arranque o verán. Seguro que moitos de vostedes teñen a sensación de que non sei que foi da primavera. Ai, o cheiro das flores da primavera con este soliño, Amigos, fai un calor que racha a palla, pero aínda queda un mes para o verán. Daquelo que me pregunto, e o que lle vou preguntar a xente de Cambre é: onde está a primavera? Despois de botar o inverno, teremos festa esta noite. Non vai que... Aquela ti sentes a primavera? Pois sí. E onde podo buscala por aquí en Cambre? Esperas un pouquiño e logo ven, Ti crees que vou atopar a primavera aquí en Cambre? Non lle viches a Gloria antes a flores que lle naceu na cabeza? Estoume mimetizando coas árbores para ver se collo desprevida a primavera. A min dixéronme que a primavera aparece aquí e vive aquí en Cambre. Ai, será algunha muller que se chame prima. Entendo que a xente en Cambre vai así de guapa como vai vostede. Bueno, eu... hai que ir guapo pola vida. Vostede que pensa que pasou coa primavera? que anda a escondidas de vez en cando. A min dixéronme que aquí en Cambre aparece, daquela estou na buscando. Aí a aparecer ti busca onde hai flores. Onde hai flores hai primavera. Vou buscar daquela onde hai flores, compañeiros. As nosas pesquisas indícannos que a primavera vive aquí en Cambre e chámase Gloria. Amigos, temos que seguir o rastro de flores ata chegar a ela. Aquí vou, como un can. Dixéronme que se esperaba aquí quietiño en Cambre iba a topar a primavera e dame a sensación de que é vostede. Xa chegou, a primavera xa chegou. Ti que é esa primavera? Como ves este ano? Que parece que é verán xa, parece que non viviche moito. Bueno, o que pasa que as tormentas tamén foron duras. Creo que xa sinto a primavera. Forza primavera e forza Dépor en primeira. La primavera